nombre. Era oso, pero panda, unha panda. Ten 63 anos, e fai 4 anos que lle dou ictus. No podías escribir, la llamé. Marta, que es que tengo una cosa, me voy corriendo en el médico. No salía la palabra. ¿Qué cosas? La tengo en la cabeza y no puedo explicarme, ¿entiendes? A miña casa nos primeiros días era un mural de pósits, listas de tareas para facer, porque el non era capaz de organizarse. As secuelas de Marcos son o que lle chaman as secuelas invisibles, non? Que veslle un aspecto físico fenomenal, o que pasa que a súa secuela, que é cognitiva, non é aparente, non se ve. E no outro extremo ten como dentes, verdad? E alargado ten como dentes, toca, identifica, mira. Como teño agnosia visual, costame moito reconocer os objetos. Ten problemas para ler, para escribir e para facer sumas e restas. Tes 25 anos. En que anos nacestes? En que? Non tes 25. En 30. A persoa non é capaz de crear novos recordos unha vez que se produciu o dano cerebral. O accidente foi o 1 de setembro do 2012 e foi un atropello nun paso de peatróns. Entonces, as vías sensitivas nel o que refiren é dolor, máis que sensación de tacto ou de presión é de dor. Entonces, o que trátase que a perda da súa condición física sea o máis progresiva posible, que en vez de ser un deterioro nun ano, que igual sea en 5 anos. Como cidadán todos temos un dereito ao acceso a recursos, non? A igualdade de participación e a igualdade de acceso a todo tipo de actividades que se poidan desenvolver na nosa contorna, ben sexan de tipo formativo, de tipo académico, de tipo laboral ou sobre todo moi importante de tipo lúdico, non? Esa refacer outra vez, sobre todo estas actividades de carácter de ocio e lúdico que moitas veces, polas secuelas que se acarrean tras un dano cerebral adquirido, a complexidade vai en aumento, non? O dano cerebral é algo que tú non vas deixar de traballar nunca. É un tsunami que entra na túa casa, na túa vida, e que muda por completo. Logopedia, terapia ocupacional, logo estaría tamén o taller de xestos, logo o taller de teatro. É unha actividade de expresión, non? Trátase tamén como un espacio de liberación, non? Reis, emperador. Yo antes ni se me ocurría pintar ni hacer nada de joyería ni nada. Eso fue todo a base de aprenderlo aquí. Es lo que más me gusta. El cambio es muy grande. Pues de poder hacer de todo a no poder hacer nada. Cando unha persoa sufre un dano cerebral, hai certas funcións que están afectadas, polo tanto, dependendo de que funcións é onde se intervén. Quero dicir, hai persoas que teñen afectadas as actividades básicas, polo tanto, nese caso, traballarías en función desas actividades.
consciente do que facía ben e do que non son capaz de facer. E a nivel psicológico é moi duro, tremendamente duro. Entón, Sarera nisso axudoume moito. Eu volvín a ser feliz unha vez que aceptén que non volvería a ser o mesmo. Porque Manu pasou de ser unha persona que era un empresario, de ter millóns de conocidos e amigos, non ter a nai. Solamente a mí. Son dedicadas 24 horas a él e chega un momento que hasta descuidas a tua propia vida. Tuve que prejubilarme y luego pues hay que pagar parte del centro, hay que pagar parte de la ayuda que tiene en casa. Non hai unha continuidade de atención por parte da Seguridade Social, dos servizos que hai son mínimos, son escasos. Aquí en Galicia as persoas que son dadas de alta vanse para o seu domicilio e quen teñen que atender a persoa afectada son os seus familiares. Entón, que é unha realidade que se ten que normalizar e ao mesmo tempo ni máis ni menos darlle un beneficio, por así decirlo, que teñen por dereito. Non se está pedindo nada que non lles corresponde. O sea, tiña que ser un pouco máis extensa a axuda que hai a estas persoas. máis amplia. Se ter outros campos de outras firmas, pero todo se andará.